Son Xavier Estévez e, convidado por Xerais, vou facer un pequeno chío para os amantes da literatura. Vou ler a primeira páxina do meu libro Os camiños do vento. Di así: A muller avanza pola praia escondida entre as sombras da noite. Na man leva a súa cámara de fotos. Busca un sitio onde agocharse e cando o atopa detrás dun piñeiro, agarda. A noite ten unha claridade azulada. No firmamento, zarrapicado de pequenas estrelas, a lúa case é un círculo. A muller agarda abrazada polo frío e pouco despois comezan a chegar os homes e as mulleres á praia. Non se molesta en contalos, son moitos. A través do obxectivo da cámara observa os seus movementos. Teñen presa e medo. E de súpeto, a súa ollada detense nunha nena. Non terá máis de 10 anos. Senta na area coa mirada fixa nas ondas do mar. É como se falase con el, como se lle contase a súa historia. Tamén ela ten medo. Mais adiante, tras dese mar escuro, está Europa, o lugar co que soña dende hai tempo. Pero chegar non será doado, sabe o ben. Moitos son os que non chegan e vagan como sombras pola eternidade.